estamos un día más en No Punto da Mira local, donde vamos a hablar acerca de todo lo que aconteció en el pleno que se llevó a cabo el viernes pasado. Como todos los días, después de un pleno nos reunimos para hablar sobre esos temas. Pero yo antes de empezar, quiero mandar mis condolencias y un abrazo muy fuerte para todos los venezolanos en este momento tan difícil por ese terremoto, esos terremotos tan grandes que acaban de suceder en su país. Y solamente decirles que mucha fuerza, mucho ánimo, y verán cómo mucha de esa gente que está desaparecida todavía va a reaparecer con su familia. Y después de esto, pues vamos a comenzar. Voy a empezar saludando primero a Ángeles Bernardes. Hola, buenas tardes. Sofía García. Hola. Manuel Nogueira. Hola, boas. Adolfo Nogueira. Muy boas. Bienvenidos. Pues me gustaría que empezáramos hablando de ese pleno donde comenzamos con esa novedad acerca del alcalde y esa baja absoluta que tiene el alcalde, donde Espazo Común pedía explicaciones, Adolfo. Ben, a nós o que nos preocupa de todo isto, porque no fondo dá igual que sexa alcalde Xan que Pericán, non? Estamos vendo que ao final a deriva é a mesma, non? Que este un do PP, un do PSOE, que este calquera deles, porque teñen a mesma idea da política que non coincide coa nosa, de como hai que xestionar o Carballo, polo tanto, eso non so de menos. Preocúpanos moito, primeiro, a falla de transparencia, non? Que se tardara un mes en que, porque nós detectamos nos decretos esta situación, se algo tan normal, o lógico sería telo explicado nas comisións, na xunta de voceiros que tivemos, máis, non ocultalo, non? Eso para empezar. Eso preocupanos moito as repercusións legais que poida ter, porque nós, vendo, compañeros, sobre todo Fran, que controla de dereito e demais, estuvo buscando xurisprudencia, estuvo buscando información ao respecto, e temos unha dúbida moi grande sobre que unha persoa a que lle dan unha pensión por unha incapacidade permanente absoluta, é dicir, incapacidade permanente absoluta, non é revisable, non é unha cuestión parcial, non é unha cuestión puntual, pode seguir facendo as súas funcións como se non pasara nada. Por que nos preocupa? Preocúpanos, insisto, polas repercusións legais que pode ter, porque se poden chegar a impugnar os actos que se estén facendo nesta situación. Outro día, quen convoca o pleno é o alcalde en funcións, pero por delegación do alcalde titular. Hai unha solicitude de subvención que foi outro día a pleno para unha obra no campo da Uceira que lle fan a Xunta de Galicia, que asina o alcalde en funcións por delegación do alcalde titular. Entonces, como isto, todos os actos administrativos que se estén facendo, sinatura de licencias, concesión de subvencións, absolutamente todo, ata que non se aclara a situación está en dúbida. Entonces, nós o que queremos, lóxicamente, por riba de todo, é que non vayamos ter despois problemas de que se caian procedimentos. Esta modificación de crédito que se levou, da que falaremos, que tanto lle interesaba ao goberno, é que calquera pode impugnar o pleno por esta situación. Despois terá que intervir a xustiza e decir se temos razón ou non, pero a nós parecenos ilóxico, porque se lle dan a incapacidade permanente absoluta xa non está de baixa, pero para que o incapacitaron? Se segue facendo as mesmas funcións e tendo as mesmas responsabilidades. Eu, xa con isto remato esta primeira intervención, é fácil de comparar con calquer traballador, é dicir, calquera na súa profesión daña unha incapacidade permanente absoluta e non se pode nin achegar ao seu traballo, porque automáticamente que lle quitan a prestación. E, polo tanto, estaría cometendo unha ilegalidade. E a nos eso que principalmente nos preocupa. Queremos ver un informe que pediremos da asesoría xurídica do Concello e incluso informes externos, e pediremos información tamén ao INS para que nos explique cal é a situación para, insisto, non arriscar xa o desastre que temos montado no Carballo a nivel de xestión. Só falta isto. Poderíamos entrar en debater por que se empeñan en seguir así, por que a persoa que ten esa situación a pesares de todo quere seguir, pero bueno, esos xa son debates que seguramente haxa que ter noutro momento, en outro contexto, pero agora mesmo é importante que non aliemos aínda máis do que xa está. Ángeles. A ver, eu diferencio dúas situacións, unha situación xurídica e unha situación humana ou personal. Tú estás deseoso sempre de, bueno, deseoso non, vamos a ver, para que che den unha incapacidade absoluta tens que estar bastante mal, o sea, se non daría unha total que che impediría solamente exercer no traballo que tiñas, pero podías realizar outro tipo de traballos, pero se che dan unha absoluta é que estás bastante mal. Entonces, partindo de que aparte, non sei se ya diron, se a pediu, me dá igual, está claro que para que o INS che dé unha absoluta tela marinera. Entonces, danche unha absoluta para non poder realizar ningún tipo de traballo. Se tú, o teu traballo que tiñas, porque unha cousa é que sexas un alcalde que non cobras,
que, bueno, como hai moitos concellos que non cobran e tal, pois bueno, vale, o sea, non estabas traballando en nada, pero tú tes, o teu traballo era ser alcalde. Entón, desde o momento que tes unha absoluta, xurídicamente, si é certo que hai bastantes dúbidas, porque, bueno, hai un pouco para todos, o sea, neste eu topei sentencias para todos os gustos, pero a nivel personal, é dicir, que se eu teño unha incapacidade absoluta, por que me manteño como alcalde se en realidad non podo exercer como alcalde? O sea, moralmente non podo estar exercendo. Claro. Entonces, si tú estás nun traballo e che dan unha incapacidade absoluta, non é que te teñas que ir, é que te vas porque, a ver, vamos a ver, que estás mal, o sea, es que a absoluta non é unha broma. Entonces, cal é o objetivo de seguir estando aí? Pois evidentemente eu barallo moitos, non vou a decir aquí cales son, pero realmente creo que neste mundo temos que ser sensatos, coherentes e personas, e decir, mira, hasta aquí he llegado, e me voy. Que logo queiras, ao mellor, podríamos decir que sigas aí como concejal ou que queiras, vale, pero estamos falando dunha persona que representa a un concello. É como se foses un administrador dunha sociedade. Entón, creo que temos que ter os dedos de frente para decir, hasta aquí, o sea, non podo máis. O sea, non podo, legalmente non podo estar aí. Co cual, eu entendo que, xa digo, xurídicamente, a cousa está aí 50-50, pero sigo dicindo, se teño unha incapacidade absoluta, non podo estar aí como alcalde, sobre todo a nivel moral. O sea, a quen estou representando? Se non teño esa representación porque teño unha incapacidade absoluta. Entonces, estamos ante unha situación de engaño, o sea, cal é o objetivo de todo isto? Pois creo que todos máis ou menos podemos indicar por onde vai o tema. Eu, sinceramente, se teño unha incapacidade absoluta, pois iríame. Deixaría pois a outro, ou logo que se arma aí o zapitoste que se teña que armar. Pero eu xa non seguiría sendo alcalde. Sofía. Bueno, pois eu só vou a engadir que o que levamos vendo deste equipo de goberno que, bueno, fai o que lle dá a gana, cando lle dá a gana e como lle dá a gana, pois penso que traspasou todos os límites que se poden traspasar, porque estamos falando dunha situación que penso que é unha situación que deberíamos haber tratado primeiro xa en comisión ou en xunta de portavoces, porque eu teño que decir que me enterei a noite anterior, porque, bueno, pois, os decretos pasanos con moi pouquiño tempo de antelación, eu traballo e entón teñolle que sacar horas ao sono, porque durante o día traballo. Entón, cando vin o decreto, pois, oye, como ben dixo Ángeles, pois dicen, pois, Paco, eu pensei que iba a coller a alta, como el dixo, cando anunciaron que aquela rolda de prensa, eu desexo o mellor e pensei que estaba mellorando. Cando vin o decreto, pois, bueno, dicen, pois, non está todo ben que debera para coller a alta. E despois, sí, é certo que o seguinte paso foi decir, pero vamos a ver, si isto está aquí dende o mes pasado, como é posible que non se nos dixera, oye, temos esta situación, porque non era para tratar nun pleno, así de... deberían trasladarnos, temos esta situación, estamos neste punto, bueno, pois, xurídicamente, pois, a secretaria, os servicios técnicos están preguntaron, ou a situación é esta, ou non sei por que había tanta presa para convocar o pleno, porque de feito adiantaron o pleno. Si hai, bueno, dúbidas, porque dúbidas hai, porque a secretaria non respostou no pleno. Entón, bueno, isto o que reflexa é ese caos, ese que lles dá todo igual, eles teñen un obxectivo que non sabemos ben cal é, porque realmente, bueno, beneficiar non beneficia nada, porque o obxectivo deles neste caso no pleno era aprobar a modificación de crédito. Hombre, pois vamos a ver, estamos en xuño, non aprobaron os orzamentos, algo poderían esperar por unha modificación de crédito, unha semana, non sei canto vai tardar en respostarlle pois o INSA a Secretaría do Concello. Bueno, como podedes ver, é un caos, pero este caos é o que levamos desde o principio, desde que anunciaron ese pacto, sí, pero non, ahora vai, ahora non vai, ahora cumplo, ahora non cumplo, porque eu dixeno no pleno e sigo repetindo. A situación era tan fácil como convocar un pleno extraordinario e traspasarlle o bastón de mando ao Partido Popular, que foi o que acordaron. E que
eu sigo sin entender por que non se cumpre o pacto, porque realmente quen goberna? O Partido Popular. E quen é o alcalde? É un concelleiro do Partido Popular. Quen estuvo gobernando durante o período que gobernaría o PSOE? Un alcalde do Partido Popular. Entón, a min gustaríame que algún día mo explicaran, porque non son capaz de entendelo, este caos non son capaz de entendelo. E iso o que reflexa é que os intereses non son polo ben do Carballiño, máis ben son polos intereses dese goberno Frankenstein que conformaron. Nogueira. Sí, bueno, vai por diante que, bueno, no personal, por desexarlle a Paco, pois, sí, o mellor, claro, evidentemente, que se recupere, pois, ou polo menos que a cousa non lle vai a pior. Eso o primeiro, despois tamén, pois, hai que engadir que moito estes días nas redes, pois, tamén eu leo cousas de que, ao parecer, bueno, desde a oposición se está utilizando a situación, neste caso de... Claro, non é así, a situación crítica de saúde de Paco cando non é así. Aquí o que se está buscando é a vertiente, en este caso, política, a situación na cual está o Concello actualmente. Bueno, o primeiro, vou dar a miña opinión, pero podo estar equivocado totalmente, vale? Eu anduve lendo así un pouquiño, non é o meu campo, nin tampouco controlo moito, anduve lendo así un par de leyes, a ver como, pois, se un alcalde, pois, se lle dan unha incapacidade permanente absoluta, si podría ou non, pois, seguir, exercendo as súas funcións. Bueno, se nos imos ao artículo 3.2 e ao artículo 5/19 da Lei 53/1984, que é a de compatibilidades do persoal ao servicio da administración pública, di claramente que non. O percibir un sueldo, sea esta unha dedicación parcial ou unha dedicación total, ningún concelleiro, nin alcalde, en este caso, que sea declarado con a incapacidade permanente absoluta, podería seguir desempeñando as súas funcións. O mesmo di o artículo 37 e 40 da Lei da Seguridade Social das clases pasivas. E tamén o artículo 40 da Lei 40/2015 do réxime xurídico das administracións públicas apunta nese sentido. Entonces, a miña interpretación é que o percibir un sueldo, unha dedicación parcial ou total, ahora mismo, o declararlle o Instituto da Seguridade Social habería aprobado a incapacidade permanente absoluta, non podería seguir con esas funcións. Entonces, a segunda pregunta que hai que contestar, en que situación está entonces o Concello do Carballiño? Na miña opinión, desde que se aproba esta incapacidade, non se convoca, porque o seguinte paso sería convocar o pleno extraordinario para facer a votación dos concellos e tal, pois creo que hai que, neste caso, eran 11 días hábiles para facer eso. Todo acto administrativo que se aproba tanto colexiadamente como individualmente polos concelleiros ou incluso polo alcalde accidental son nulos de pleno dereito. Na miña opinión, pois isto habrá que ver o que informa en este caso a secretaria no seu momento, e tamén se hai que ir á xustiza, pois tamén saber en que situación queda isto, porque, volvo a repetir, desde o día que se lle dá incapacidade total, todo acto administrativo, sea colexiado ou non, decaen, son nulos de pleno dereito. Entonces, pois habrá que ver como queda o Concello e en que situación está, unha vez informe, volvo a repetir, a secretaria, pero na miña opinión pinta moi mal, xa non pola falta de transparencia, sino polo batiburrillo e as problemáticas legais e consecuencias que pode traer. Non é nin medio serio, non? Que se chegue a un pleno despois de un mes de coñecer esta situación e que non sexan capaces de poñer enriba da mesa un informe de legalidade emitido pola secretaria ou polo gabinete xurídico da Deputación ou por quen sexa, que acredite por escrito que todo é legal. Non é que lle preguntamos, nos preguntamos a Deputación de palabra. Pero perdona, como di o meu compañeiro Pachi, a administración non fala, a administración escribe. Entón, nós o que necesitamos é un documento por escrito no que alguén nos diga que eso non é un problema. E a partir de aí nos quedamos tranquilos. Xa falaremos despois de outros temas. Porque, claro, máis a la hora do que dixemos na primeira intervención e tal, a mí tamén me chama moito a atención o papelón do resto do goberno. É dicir, dá a sensación que se falta fumega, caese todo. Sí. Porque eu este goberno chamaría o de fumega e os 10 panxoliñas, porque unhos están moi enfadados pero nunca din nada, outros están indignados e iban ir do goberno se non lles daban a alcaldía, ao final non lle daban a alcaldía. Hai que recoñecer que Fumega é o máis listo da clase. Concordo contigo, Manolo, que desde logo desexarlle unha recuperación o mellor posible. Coincido tamén con Ángeles, seino porque o sei, vamos, é dicir, é moi difícil que o INS dé unha incapacidade permanente absoluta en tan pouco tempo. Poche corrixir.
non é que sea moi listo, é que é moi bo estratega. Bueno, sí, pero unha cousa sin a outra, é dicir... Bueno, podes ter as túas limitacións cognitivas e saber xogar moi ben as túas cartas cando son moi malas. No, pero seguro che que Fumega ademais é listo, porque eu coñezo moito e é moi listo. E ademais é bo estratega e sabe levar a xente ao seu terreo, porque senón non se explica que non hai ninguén máis no PSOE que poida ser alcalde do Carballiño, dos outros concelleiros que hai, ou das persoas que terían que entrar, que o que decías ti está moi ben apuntado, non tería que renunciar a ser alcalde, perdón, decíalo tú, Ángeles. O sea, tería que renunciar a ser alcalde, pero non a ser concelleiro. Podría ser concelleiro, ir aos plenos, apoiar aos seus compañeiros, etcétera, etcétera. O problema é exercer as obrigas que ten ser alcalde. Pero eu pregunto, ningún dos outros 5 concelleiros podería exercer a alcaldía? Non están capacitados? Considérese que ten que estar Fumega sempre na sombra? Pero ainda vou máis alá. O papelón do Partido Popular do Carballiño, non destes 5 concelleiros que son accidentais todos os 5, porque están aí e mañá xa veremos están como estamos todos, non? Pero quero dicir, a Pepe, bueno, Pepe pode estar tranquilo porque di, bueno, pois eu son alcalde en funcións, nunca pensei verme noutra, e xa vou pa un ano de alcalde en funcións. Lorena cobra o seu sueldo, Michel cobra o seu sueldo, os demais estarán polo que estén, pero o Partido Popular do Carballiño como institución, como grupo político, como lle explica aos seus votantes que despois de ter un pacto que non se cumple, de dar unha rolda de prensa na que se dixo, no, cando colla alta xa che vou dar a alcaldía, e agora é que xa non vai haber alta nunca máis, porque xa non está de baixa, e ainda así non lle dá a alcaldía, é dicir, vai a seguir el cunha incapacidade permanente absoluta e ainda así non lle vai dar a alcaldía ao PP. Home, o papelón que fai o PP do Carballiño, non salindo en trompa e dicindo a esta xente ou se cumple o pacto ou nos imos do goberno, a mí pareceme, bueno, pois cando menos sorprendente, por definirlo suavemente. Unha pregunta, cando diron a rolda de prensa? Tiene que tener dos más. No mes de abril. Yo creo 2 Máis ou meses. menos. Sí, un par de meses pode que faga. E cando decides que foi a resolución? En maio. 18 de maio. O sea, que un mes antes aproximadamente, a ver, repito, unha absoluta... Sí. No. O sea, é moi difícil de conseguir unha absoluta... En menos de oficio. Exacto, de oficio. Sin solicitala. Sin ter que ir ao xulgado, e ao TSJ e tal. Entón, digo eu, unha absoluta é, repito, que estás, o que decides vos, que eu desexo a boa recuperación, pero é que estás bastante mal, entonces, que interpretades de que un mes antes dixera que cando lle den a alta que xa se fai o tema do pacto e todo eso. O sea, que pasou nese mes cando xa sabías que ibas a ter absoluta? A ver, a miña opinión é moi rápida e deixo falar aos compañeiros que esa rolda de prensa, como xa dixemos nos día, foi un paripé na que saíron tanto Paco como a Pepe Castro a mentirlle aos veciños. Paco sabía que non ia ser alta. Paco sabía que nunca ia ser alta. O normal tería sido que se prolongara a súa baixa ata o máximo, que son 18 meses, pero aínda foi peor. Aínda foi peor, o sea, o INS deu xa incapacidade en pouquísimos meses, o que non é normal. Non, daría un mes. Por eso, pero quero decir que ambos sabían que estaban mentindo cando saíron. Ambos saíron que non era verdad que o pacto Eu quero dar gozara... un voto de confianza ao PP que non tiña por que saber eso. No, esa parte non, pero que non ia ter a alcaldía e que o pacto non gozaba de boa saúde e que o problema non era... Eles non saíron a decir é que non nos dan os números, que esa é a verdade. Porque Paco, insisto, Paco é o máis listo da clase. Pase o que pase, Paco sempre acaba de alcalde en todas as situacións, pero eles saben que o problema era que non tiñan 9 votos. Pero, digo eu, ahora, según dixestes outro día no pleno, ele non está cobrando, o sea, está cobrando do INS. Efectivamente, porque ten a súa incapacidade absoluta, está cobrando do INS. Automáticamente, ao comunicar eso INS... Que figura tes neste momento de alcalde? Pues en teoría sigue sendo Paco, oficialmente. Claro, pero se estás cobrando o alcalde só se cambia no pleno. É dicir, o alcalde, el pode, o alcalde titular, e ten delegado en Pepe, como cando estaba de baixa, que aí, si, bueno, é a figura normal que delegues nun compañeiro cando estás de baixa, pero agora... Pero esa delegación de alcalde é válida desde o momento que o alcalde ten unha incapacidade absoluta? Nos creemos que non, e ese é o perigo. Nos creemos que non, porque non poder ser o alcalde titular, a delegación que el fai non vale. E a partir de aí, todo o que pasa a partir de aí, que presuntamente, como ven nos artículos aquí o Manuel, podría ser todo nulo, de quen é a responsabilidade? Pois evidentemente a primeira responsabilidade legal no Concello da secretaria e a responsabilidade política de PSOE e de PP e dos que están consentindo isto. É dicir, eso é así, non é que non nos estemos avisando. Sí, é dicir, sería dos funcionarios con habilitación nacional, pois por permitir desde que o momento que o alcalde se lle concede pois esa incapacidade total, pois absoluta, pois por dar o visto bo a todos os decretos, a todos os contratos, a todas as actas, solicitudes, licencias, todo o que se firmen eses funcionarios con habilitación nacional é nulo de pleno dereito e a responsabilidade xurídica vai sobre eles, e a política, pois os que
políticos que firmen, os concelleiros que firmen Pero os os políticos ao final non responden. Bueno, pero non, pasa unha pero- cousa, Ángeles, tes a túa responsabilidade. Claro. Se cho están dicindo, se no pleno do outro día os avisamos desta situación, eu por responsabilidade ao día seguinte busco un informe donde sexa. E busco documentos e xente que avale o que eu digo. Quer decir, porque se non é así teño que cambiar. Porque estou perxudicando o Concello, porque o que estou facendo é que todo... Estás perxudicando o Concello, pero a ti non te perjudicas. Home, non, seguramente directamente non, pero bueno, por eso digo que o papelón que está facendo o PP do Carballiño e o pouco que queda do PSOE nesta situación, pois xa rizo, como decía Sofía, é que non hai máis pondir. É que cando parece que xa non nos poden sorprender máis, aquí xa é que normalizamos tantas cousas que levan pasado, que as damos por normais. Isto é unha aberración, isto é unha barbaridade. O sea, que se chega a esta situación laboral, que non persoal, eu non insisto que non me meto no persoal, no tema de saúde fumega, pero evidentemente no momento que afecta a súa situación laboral como alcalde, e esa situación de alcalde a nivel legal pode perxudicar o Concello, claro que nos afecta a todos os veciños, e a nosa responsabilidade como oposición é facer un chamamento e chamar a atención sobre isto. Que o resolvan, que son os que o teñen que resolver, pero a partir de aí pareceme absolutamente irracional escondelo durante un mes, chegar ao pleno sin un documento, decir que vale todo o que tiramos para diante, o PP tragando sable de novo por enésima vez. Pois xa digo, os 5 concelleiros poden ter os intereses que teñan, pero e o PP do Carballiño? Parecelle ben todo, está ben a situación? O meu, que queres que che diga? Vamos a dejar hablar a Sofía. No, simplemente que Ángeles preguntaba, bueno, que porque supuestamente se dera esa situación e demais. Eles chegaron a esa situación de dar a rolda de prensa porque estaban acorralados. Estaban acorralados porque se lles caía o chiringo. Porque, bueno, aí dentro dese grupo de goberno, e todos o sabemos, porque o dixeron eles, non porque o inventemos a oposición nin os veciños, era que non había xente que non está de acordo co pacto ou que non estaba de acordo en votar a favor de un concelleiro do PP. Pero claro, aí hai unha incoherencia, dende o meu punto de vista. Vale, tú non votas sí, pero é que o estás mantendo, o sea, quen está gobernando é o Partido Popular. Entón, eu non chego a entender cales son, pois, bueno, eses intereses. E entón, viron que a cousa estaba apretada, saliron en rolda de prensa dicindo que aquelo funcionaba de maravilla, que todo iba de maravilla, que ojalá fose así, sabes? Ojalá fose así. E o que decía antes Manuel de que se está utilizando a enfermedade dunha persona, pero para nada, o que a están utilizando son eles, porque si eles, nós non estaríamos falando desta situación aquí nin en ningunha parte, nin outro día no pleno, sin nunha reunión, nunha xunta de portavoces ou nunha comisión, se expón o tema e se di, estamos agardando por isto e íbamos a estar agardando a unha resposta, e íbamos a falar de feitos. Pero e non de suposicións. Si fixeran eso que tú estás dicindo, o Concello estaría paralizado. Non, pero Home, bueno, pero, oye, pero xa vamos a fixemos ver, un trámite, é xa que- solicitamos. Corchos, pero si ao final o feito de non poder ser alcalde por a súa incapacidade absoluta, se a partir de aí, como ben explicou Manuel, é todo nulo. O Nos sea, a temos ver, esas sospeitas, sí. claro, Sí. entonces, A ver, a responsabilidade está teredes que aí. buscar a solución rapidísimamente para decir, a ver, eu que che digo, un administrador dunha sociedade non pode estar sen un administrador. Bueno, pues imagínate un concello. Por eso, entonces, o concello de quero Carballo decir sen alcalde igual leva que- tempo. pero- Pois tú mesma estás dicindo que imagínate en que situación estamos e a que situación nos levou este desgoberno. Nos leva. Nos está levando, nos Claro, leva. a todos. Claro, nos A pode levar todos. e algo ben grave. Quero dicir, Claro, É que xa, para min este tema é máis importante que o pacto este. O sea, Sí, así sí, o sí. digo, Pero, a máis eu Porque me pregunto. parece... Sí, isto a é ver, grave. o pacto vale que se discuta, que si uno vota e el outro no vota, vale. Pero isto é máis grave, É que todos os actos, volvo a repetir, administrativos, desde o 19 de maio, son nulos de pleno dereito, porque que nos firma non ten a capacidade para autorizar políticamente. Bueno, perdona, sería desde o día que reciba a notificación o Concello. O 19, O 25. o 25. Perdón, si o 25, correcto. Entonces, todo o que se firme desde o 25 hacia aquí... Pero por que recibe o Concello esa notificación? Por que a empresa? Claro. Por algo será. Claro, a ver, Claro. cando a un traballador lle dan unha incapacidade, sexa do tipo que sexa, notificanlle a empresa, porque a veces implica efectivamente unha adaptación de posto. Cando é unha total, revisable ou tal, ou dependendo de, bueno, pois hai moitas variables, non? Pero a permanente absoluta é a máxima, o sea, non hai máis pondir. É a máxima de todas. E despois hai unha cuestión, vamos a ver, é lícito que Fumega diga, eu síntome ben e quero seguir de alcalde, pero terá que renunciar á incapacidade. Non podes. Pero- no, poder podes. pero queda como poder concelleiro. Unha podes. absoluta non podes. Eu creo que podes, eu va? creo que sí. Pero, a ver, unha
absoluta é que estás moi mal. Bueno, pero A ver, moi mal. se vontade A ver, túa... Dios mío, a ver se ahora van a decir que eu que sei. No, Moi mal pero para traballar, entendes o que para- dis, para- para para- exercer o para- traballo. laboral. Claro, para exercer A o nivel teu laboral, traballo. claro. Correcto. Non podes. Bueno, pois peor mo Non pos, podes Ángeles. renunciar. Peor mo pos, entonces, porque entonces xa me contarás. O sea, Ademais, repito, que foi moi rápido. É dicir, ele en teoría non agotou a baixa que teria que agotar un traballador normal e corriente. ni moito menos. El Porque estivo de baixa 2 meses o ano pasado e agora leva dende novembro, 6 ou 7 meses, cando normalmente unha baixa dura un ano, cando hai un ano 500 e revísase pico días. e despois 545 días, hasta os 6 meses, é dicir, ata 18 meses e xeralmente o inso que fai é esgotar ese tempo. Sí. Sobre todo o ano, porque durante o ano é a empresa quen se está facendo cargo da maior parte dos gastos. Por iso é raro que o INS antes dun ano resolve Claro, incapacidades. porque, a ver, o sea, porque... Bueno, porque non sei o que diste, Entonces, non quero sabemos dicir se se que ao final solicitou. todo isto conleva a que creo que hai bastantes irresponsabilidades polo camiño. A ver, o que tiñan que haber feito, creo eu, era o que dicía Adolfo, pedir un informe, pero en papel. No, es que yo le pregunté cuando estábamos tomando un café. No, eso no es de palabra, pide un informe porque, ostras, que che chega así un documento deste calado a un concello, hombre, non sei, a mí saltarían todas as alarmas. É moi raro. Claro, é dicir, De a mí feito, saltarían... as sentencias que hai son escasas porque Sí, a ver, con concejales indai, pero, sí, con pero con alcaldes alcaldes- absoluta Eu atopei É moi- dúas, e farteime de cachear. hai... Eu atopei unha en Madrid e outra dun alcalde dun pueblo de Cáceres. Unha sentencia... Esa de Cáceres Lina, Sí. pero bueno. Sí, claro, a ver, son moi... Bueno, pero quero son dicir, interpretables ao sí, final. pero quero dicir, a mí saltaríame todas as alarmas. Entonces, antes de ir ao siguiente pleno, solicitar un informe por escrito, pero por escrito... O primeiro é a saúde. No, xa, eso por sí, suposto. sí, claro, No, pero... pero xa, por a ver, suposto. digo, Pero se no, me dan eu- unha absoluta, Sí, repito, non estamos ben. Polo tanto, o Sí. que ten que primar na túa vida é a túa saúde. pero Sí, estou pero eso é falando... unha decisión persoal, A e ver, dis, vale, eu vamos a quero ver. seguir, pero a costa de que? Pero Ángeles, Claro, ver, decir, eu oye- Se me centro- repito, que unha absoluta A non ver, é no, unha broma. Ángeles, O eu sea, douche quero razón. dicir, Ángeles, pero espera, eu Eu douche estaba razón. enfocando de que eu son o teniente de alcalde en funcións e a mí non se me ocurre ir ao siguiente pleno así a pecho descubierto e, bueno, eso, sabes, non, son unha chorra, é dicir, eso non ten per nin cabeza e o que demostra é unha total negligencia e unha soberbia absoluta. E moita irresponsabilidade. Totalmente, Moita decir, É máis que irresponsabilidade. soberbia e responsabilidade. Sí, porque chegar a un pleno sabendo que Estás a oposición... gestionando o diñeiro de todo Claro, de todo ten o pobo. ese decreto de que xurídicamente pode decaer todo o que se tiña firmado a partir do día 26. Poño vos un exemplo moi sinxelo para que a xente Entonces- entenda, é dicir, iba a este pleno que veñen de pedir recientemente o 8 de xuño, creo que foi, ou 7 de xuño, unha subvención de 250.000 euros á Xunta para facer obras no campo de fútbol da pode Uceira. Vale, non sei, agora non sei, se é de concorrencia competitiva, vas quedar, imagínate que quedas o último e o siguiente a ti non a recibe. É concorrencia compartida, é dicir, Vale, pero imaginaste que haxa unha subvención de concorrencia, non sei se é o caso desta, pero de concorrencia competitiva, é dancha. E un dos que está por detrás di, non, eu entereime que a do Carballiño está mal pedida porque o alcalde non está tal, reclamo e automáticamente quítanlle. E iso con calquera decisión que se dé. Unha licencia de obra que pide unha empresa, un veciño do lado está molesto porque tal, di, non, esta licencia está mal dada porque o alcalde non estaba na situación legal que tiña que estar. E revócase a licencia porque é nula. É dicir, eso pode pasar. Entonces, eu Manolo tengo convencemento ao 100%, eu teño 99, eu deixo un mínimo marxe por si tal, pero era tan fácil como que trouxeran un informe. Nos compartiríamoslo ou non, pero pero mira, aquí está un soporte documental que di que a situación de Paco, de o señor Fumega, é completamente legal. Vale, pois Mira, perfecto. Adolfo, a Lei de Procedimento Administrativo e a Lei de Réxime Xurídico das Administracións Públicas di que cando se incoa un expediente e que no firma non está autorizado nin ten a competencia para facelo, é nulo de pleno dereito. Sí, Manolo. Non sí. hai máis que explicar. No, estómolo claro. Entonces, a cuestión é claro. a situación que temos. A situación, para min, se chigo, estou casi ao 100% de que Paco Fumera non pode seguir de alcalde. Ser, vos ben surrealista que teñamos que estar falando desto. Era- Se o pensades ben, Sí, é ben surrealista que teñamos que estar dando voltas a esta situación. O sea, o punto que se chegou no Concello do Carballo, Sí. eu non... É que vale todo, ese é o problema. Sí. Porque xa Pero volvo ao legalmente, pois, chegará un informe dunha maneira ou doutra. Pero o sentido común e a A decencia, a ética. E a túa saúde, que estás, a ver, unha absoluta estás todo, mal. pero vamos a ver, que o Concello do Carballiño necesita un alcalde a fronte con plenas competencias, con... Bueno, a ver, ahora vou a ser aquí un pouco mala e macabra e seguramente me darán por todos os lados. Aforrades os cartos do alcalde.
Ah, sí, pero eu prefiero un concello ben xestionado No, e non chofino. No, Eso non é forrar. Ojalá se xestionara ben o A concello. ver, este caos, si isto pode caer, outro, isto non se sabe si se pode facer, outro, a ver, iso... A min o sueldo do alcalde, cada se xestionara ben, é o que menos me estorbaba. Claro, a ver. Como se cobraran os 17, se está todo ben gestionado, ao final é un aforro realmente. Exacto, É exacto, un aforro. exacto. Y Pero yo non les é o voy a caso. dejar una pregunta en el aire. ¿Ustedes creen que esto se guardó por esa ampliación de crédito que tenía que ir a este pleno? Lo vamos a dejar aquí, vamos a un pequeño espacio publicitario y nos quedamos con la pregunta y ahorita regresamos.